Bueno, imos tratar de solventar o problema de que ocorre cando non vos recoñece o comando tsc para facer o transpilado de TypeScript a JavaScript. No meu caso, eu estaba en Linux, bueno, no centro, cando eu executaba o tsc para facer ese transpilado, pois me di que non se atopa que probe que instalar, porque non se atopa ese paquete, non? Entón, o que fixen foi, bueno, facerme administrador para procurar ese paquete que me estaba suxerindo, o no TypeScript, e instalalo. Hai veces que, bueno, sobre todo en Linux, que se fan instalacións, bueno, sobre todo en Linux, en Windows tamén pode ocurrir, poden facerse instalacións con determinadas versións de Node, con determinadas bueno, determinados paquetes de Node. O caso que os administradores de sistema de aquí do San Clemente pois tiñan unha versión de Node que non tiña este paquete. Co cal, bueno, fíxenme superusuario, executei no con sudo, instalei o paquete e imos ver que ocorre, vale? Xa saio da sesión, pecho o terminal e comprobamos que agora si temos o comando. Fixadevos, vale? Neste caso xa funciona o TSC. Vale, non estou vendo nada porque o que fai simplemente transpilar. Se eu quero velo sen arrancar ningunha web ou sen utilizar ningún navegador, o que fago é abrir outro terminal e utilizar Node. Lembrade que Node é unha contorna de execución. Vale, eu podo executar un JavaScript, vale, e vexo os resultados sen precisar navegador.